A elección de Ribeira para conmemorar o Día dos Parques Naturais non é casual. Débese a que é o único concello de Galicia que aglutina no seu territorio un parque natural, o de Corrubedo, e parte do Parque Nacional das Illas Atlánticas, Sálvora. Desde a Consellería que un dos mellores sitios nos que se podía estar neste concello, en Ribeira, porque ademais Ribeira acumula algo que é moi extraño, que ter un parque natural, do cual ademais celebramos este mismo ano o seu 25 aniversario, co Parque Natural de Corrubedo, e ter unha parte do Parque Nacional Illas Atlánticas, que é a illa de Sálvora. Precisamente ata alí desprazouse un grupo de usuarios da Asociación Amicos para colaborar na limpeza de praias. É o seu traballo en Sálvora a través de sacar as plantas invasoras, de recuperar o que é ese patrimonio que supoñen pois tanto a aldea como os seus hórreos pois son ben conocidos, non? E polo tanto, hoxe é un día de excursión tamén que creo que ben merecen. Eles síntense moi valorados, cando van ás illas, pois veñen fortalecidos, encántalle, din que van de excursión, eles non van traballar, senón que van de excursión. E eu creo que estamos facendo unha cousa que debía de facer a maioría da xente, pois é o medio ambiente que temos que cuidalo. No centro de formación que a entidade ten en Oleiros tamén se desenvolveron diversos obradoiros de reciclaxe para concienciar os usuarios da importancia de respetar o medio ambiente. Non é a primeira vez que a Consellería e Amicos colaboran con iniciativas similares enmarcadas no programa de voluntariado ambiental, no que participa activamente a Asociación Barbanza.